Era mayor número de votos populares en el municipio. En caso de empate se resolvería por sorteos. Bueno, o alcalde de Santa Comba, deseo-lle que, polo ben do povo de Santa Comba, que goberne da forma correcta e o mellor e adecuado para os seus veciños. Agradezo aos veciños o tempo que compartiron comigo a alcaldía e desearlle suerte ao señor Lucha nesta nova legislatura de 4 anos. Moitas gracias a todos. Como di a secretaria, é arqueo de fondos e inventario de bens. É unha mera toma de conhecimento que se produce cando se dá un cambio de goberno, un arqueo de fondos